O enoturismo vai recuperando o espazo perdido despois de moitos meses véndose obrigado a reducir as súas actividades por motivo da pandemia. É o caso da adega Martín Codax, que hoxe recuperou as súas catas presenciais despois de 5 meses. E les explico como se pode facer unha cata da mellor forma posible para sacar todo o potencial que teñen os viños e ademais os diferentes perfiles, tipos de elaboración, selección de uvas, é dicir, as características persoais de cada viño, non? Onde a xente o que queremos é que entenda a gran versatilidade que temos na nosa zona. A adega reduce a capacidade de ocupación da súa terraza nun 50%, garantindo todas as medidas sanitarias para unha cata segura. Temos as vistas, que isto é unha das cousas mellores que se pode disfrutar. Para poder entender un viño sempre digo que hai que entender un paisaxe. Neste caso, dende a bodega, co ambiente que temos na terraza, coas explicacións dos viños e despois coas vistas acompañarán para facer unha armonía real de lo que sería unha cata perfecta. E para aqueles que non poidan acudir ás catas presenciais, a adega puxo en marcha a súa aula virtual, un espazo na internet onde poder gozar das experiencias enoturísticas. É un formato no que nos permite que a xente poda conectarse a través das novas tecnoloxías e do viño para disfrutar dun momento de tranquilo e seguro desde a casa, claro. A oferta da aula virtual divídese en 3 modalidades: as catas online privadas da man do propio Javier Padín, os cursos cata e viño para aqueles apaixoados da viticultura e o formato virtual dos encontros de codas, nos que poder degustar viños de todo o mundo. Diferentes experiencias para gozar do viño dende os seus fogares. Os beneficios son conseguir primeiro unha cata privada, manter unha zona onde eles se sintan cómodos en todo momento, mantengan, además, podan facer sin ningún tipo de vergoña preguntas ao sumillero, a averiguar todas as dudas que podan ter tanto dos nosos viños como da nosa terra e ao mesmo tempo, como decimos, tratar de que a xente, estando en casa, se ten que estar confinada por calquera motivo, poda ver os seus allegados que, por outro lado, tamén están lexos, non? Están lonxe, disfrutar dunha actividade en común. Os interesados en participar na aula virtual poderán anotarse a través da páxina web de Martín Codax. Os que queiran gozar das catas presenciais da adega poderán facelo de luns a venres de horario de mañá e de tarde e os sábados pola mañá.